Falarei agora da termosfera ou ionosfera. O nome depende dos autores. Úsase indistintamente, pero dos dous xeitos estará correcto. Esta capa, a cada os 500 km de altura, como podedes ver, no seu límite superior. E a temperatura volve a aumentar aquí ata os, cuidado, 1500 grados centígrados. Un montón. A cantidade de aire que topamos é prácticamente nula. Non poderíamos respirar. Na súa parte inferior existe unha subcapa formada por ións chamada ionosfera. En ela reflíctense as ondas de radio e telecomunicacións, como as de radio, televisión, telefonía, as do vosso móvil, vamos, etc. Grazas a isto, podemos enviar o sinal de televisión a outros puntos da Terra moi distantes. Se podemos ver pues, un partido de fútbol que está en Australia e non aquí en España. Outros tipos de ondas poden atravesala e chegar aos satélites e viceversa. Aquí é onde se producen as abreantes auroras boreais, nas que o ceo se cobre de espectaculares xogos de luz e movimento, como estades apreciando. É unha pasada. Na ampliación deste vídeo, tedes información de como se orixinan. Outro fenómeno maravilloso que atopamos aquí é o das nubes noctilucentes, que son nubes que brillan durante o crepúsculo. Tamén unha auténtica delicia. A Estación Espacial Internacional, a ISS, que podes ver aquí, sobrevoanos a unha altura de aproximadamente 360 km. É dicir, encontrase nesta capa da que acabamos de falar. As auroras boreais orixínanse porque o Sol emite rayos ultravioleta, xe e gamma, e estes son absorbidos polos gases da termosfera, que se quentan moito e alcanzan altas temperaturas e emiten deste xeito estas luces que estamos vendo. Os ións que compoñen a ionosfera fórmanse a partir de átomos de gas que reciben enerxía cando absorben unha parte da radiación solar, concretamente un pequeno espectro da ultravioleta, rayos xe e gamma. Como consecuencia, algunhas das partículas negativas que forman o átomo saen despedidas, quedando así átomos con máis carga positiva que negativa, que é o que lle chamamos ións.